En 1809, esta illa de Toralla foi roubada ás viguesas e vigueses polos ricachos. Entran na illa sen oposición grazas á traizón do gobernador local. Unha vez que ocupan a illa, expulsan pola forza as familias viguesas que ali vivían, masacrando a quen se resistiu. Poucos días despois da ocupación, varios serifaltes ricachos, convidados polo gobernador, paséanse por esta praza avasallando a poboación local. As viguesas e vigueses rebelanse ante esta aldraxe e comezan a lior. Os serifaltes ricachos teñen que fuxir ante unha multitude alporizada. Milleiros de vigueses congréganse na praza exixindo a dimisión do gobernador. Boa parte do exército local únese á poboación e o resto é desarmado con facilidade. O gobernador e a súa muller son detidos e encarcelados. O pobo forma un exército de milicianos para reconquistar a illa de Toralla. A milicia viguesa toma posicións na ponte da illa preparándose para atacar. Ao remate da ponte, os ricachos montaron unha barricada para repeler o ataque da milicia viguesa. Os ricachos eran menos, pero estaban moito mellor armados. Cos seus grandes cañóns con metralla barrían o esforzado pobo vigués. Sen máis estrategia que a superioridade numérica, milleiros de viguesas e vigueses adéntranse na ponte cara a illa. A valerosa milicia viguesa ataca para reconquistar a illa.